A Ruta dos Pazos, que se desenvolverá en Boiro o sábado 3 de xuño, nace co obxectivo de poñer en valor o inmenso patrimonio histórico e cultural do municipio. Este é un gran proxecto que ven a cubrir un baleiro, non? Que van a poñer en valor, pois, como sabe dixo, os nosos pazos, os pazos de Boiro, tanto o Pazo de Ollans como de Fonteneixe, como de Agüeiro, Ribademar, Neixón, que acabaremos en Neixón. Boiro é un museo vivo e, polo tanto, neste caso, patrimonio material, o dos pazos, é unha gran idea. Esta andaina está patrocinada pola Correduría de Seguros García Sánchez, en colaboración coa empresa Autos Ramón Outeiral, o Club de Montaña 22 Pés e o Concello de Boiro. Encantados de facelo, de poñer en valor tanto o noso patrimonio inmoble, como o noso patrimonio moble, como o noso patrimonio natural, paisaxístico, e poñer en valor sobre todo o pobo de Boiro, que é onde todos residimos e creemos que é importante. Xosé Ríos, afeccionado ao sendeirismo, foi o encargado de elaborar a ruta, que partirá ás 9 da mañá dende a pista polideportiva do Sequelo, en Goiás. Ademais dos pazos, eu aproveitei un pouquiño e tamén imos a pasar por cruceiros e incluso algunha casa con escudo tamén, que, bueno, tamén creo que é moi importante, non? En outras partes de Galicia, en outros concellos, pois xa teñen máis ou menos estas iniciativas. Os interesados poden inscribirse de xeito gratuito no teléfono 604 001 732 ou no enderezo electrónico rutadospazosboiro@gmail.com.